Estes pequenos arqueólogos xa coñecen os rudimentos básicos para facer unha excavación nun xacemento. Están a participar nun campamento de arqueoloxía organizado polo Museo Provincial de Lugo que lles facilitou o instrumento necesario para desenterrar obxectos da antigüidade como torques, castrexos ou pezas de olería da época romana. Estuvemos simulando unha excavación arqueolóxica para aprender dende buscar os obxectos, quitar a terra, ata clasificalos e buscar información sobre eles. Encontramos moitas pezas de cerámica, como por exemplo platos, lanternas, osos de animais. Fomos atopando cousas, unos atoparon unha cabeza de animais de pasado. Non sabemos todavía de que son. Moitas pezas de cerámica, como pratos e vasixas, un oso, uns encontraron un sable, bueno, un cuchillo. Atopamos vasixas de cerámica, torques tamén, esqueleto, dunha cabeza dun cabalo. O pasamos moi ben, pero foi moi difícil porque tiñamos moita terra que sacar. O campamento, orientado a rapaces de entre 8 e 12 anos, está impartido por un arqueólogo do propio Museo Lugués. Ademais de excavaren, os nenos aprenderon tamén a valorar a importancia de respetar os restos e preservalos para coñecer mellor o pasado. Sobre todo, en que épocas pertenecían os obxetos. Tamén aprendemos como que diferencia de excavar e cavar, porque non é o mismo. Nos encontramos, por exemplo, un torques. Despois de encontrarlo, hai que lavalo e despois catalogalo. Entón, despois vamos a poñelo nunha vitina. E van a vir os pais a preguntar cousas sobre o torque, por exemplo, de onde é, pero nós primeiro vamos a ir á biblioteca e vamos a catalogar as cousas. Tal é o éxito deste campamento que medio cento de cativos que solicitaran praza tiveron que quedar fora.